O frevo. O frevo é un baile do Brasil, do Nordeste, e chamase frevo porque significa ferver. Claro, a 40 grados de temperatura, movéndote un pouquiño xa empezas a sudar, a sudar, a sudar, como se estiveras xusto na caverna arredor daquel lume enorme. Pois bueno, o frevo ten unha serie de pasos saltados, con moito ritmo, sempre movendo as cadeiras, pero ten un complemento fundamental, o paraugas. O paraugas, pequeniño, que lle dá unha gracia especial a este baile, ten un movimento circular, se queremos, pero o que nos dá moito xeito é para facer os pasos, por exemplo. O paso das tesouras. Abre e cruza, abre e cruza. E podemos utilizar o paraugas cambiando de man ou mantendo nunha man. Se esa rúa fose miña, tararirarirara. Bueno, este é un dos pasos, pero hai unha chea deles, hai moitísimos. Por exemplo, este que se fai que está así sempre en desequilibrio, colocamos o talón diante e a puntiña do pé atrás. E ao mesmo tempo xiramos cos brazos e o tronco inclínase. Hai algúns pasos que teñen un nome específico, outros non os teñen. Eu vou chamar a miña compañeira cavernícola que veña a facer outros pasos comigo. Por exemplo, ese chamase sasí. Sasí. Faise con unha perna ou coa outra. E podemos xirar ao mesmo tempo, non? Sí, sí. O que tese que meter ben o pé aquí, na parte de atrás do xeonllo, e mover ben as cadeiras. Eso é, perfecto. O que fixeches antes chamase o révado. Révado, este. Ese. E despois temos un que lle chaman punta calcañal, que como ben dío o paso, permíteme o paraugas, porque sin paraugas non se pode bailar frevo. Teño aquí outro. Como ben dío a palabra, punta calcañal. Aí, punta calcañal, hasta que tes a velocidade. Podes facelo cunha perna, coa outra, xirando. Despois tamén o enganapouei de punta a punta do pé, xuntando os xeonllos e movendo a cadeira. E tamén aí sí, ou dando voltas. E logo hai unha enchenta de pasos que non sabemos se teñen nome ou non, pero que tamén son do frevo. Por exemplo, este, que é moi faciliño e moi resultón. E pódese facer tamén unha variante que é indo aquí. 2, 1, 2, para un lado, cambiamos de lado. Isto podémoslo combinar co enganapobo e quedaría deste xeito. Outro paso, o de pasar o paraugas por debaixo da perna. Lembras como é? Sí, pero a ver se consigo. Veña, ánimo. Este é difícil. Bueno, telo dominado. É que practico todos os días aí detrás dos xabaríns. Tadán! Moi ben, Mercedes. Pois seguimos con pasos máis doados, porque no frevo temos pasos moi complicados, pero tamén temos pasos moi sinxelos. Este é un dos máis sinxelos. Aí ven arriba o paraguas e simplemente abrir e pechar as pernas. Con isto xa estamos bailando frevo. Outro que, bueno, sería máis ou menos medio de dificultad é este. 1, 2, 1, 2 para un lado ou para outro. E podémoslo tamén combinar con punta calcañal. O frevo ten moitísimos pasos e algúns verdadeiramente complexos e acrobáticos, pero con estes pasos que nós acabamos de facer xa se pode bailar un frevo perfecto.